Bos días a todos e a todas. Eu teño que lamentar profundamente que os partidos do réxime estén instalados nas políticas da miseria. E plantexo porque é certo que o que se trae aquí hoxe mellora un pouco a situación actual, pero estamos a falar de unhas cantidades e unhas solucións que son claramente insuficientes. E se onte tiñamos que ver aquí, como falaban de desafiuzamentos con ningún problema, un deputado do Partido Popular que ten dous apartamentos, unha vivenda, dúas casas, unha delas con xardín, outra con dous parques e un local na súa propia cidade, así é moi fácil falar de desafiuzamentos, sabes que aquí non te vai acontecer. Hoxe vamos a falar aquí que para solucionar o problema da xente, o que plantexamos é un subsidio de apenas 6 meses e unha cuantía, insisto, de 425 euros. Alguén dos que está aquí se cree que con 425 euros se pode vivir neste país? Alguén dos que está aquí se cree que con 425 euros se pode dar unha vida digna ao conxunto da xente? Está claro que non. Por tanto, nos plantexamos que a solución ao problema actual de miseria deste país non pasa por estas cuantías que están por baixo do limiar da pobreza. A solución é a renda básica das iguais. É dicir, calquera persoa, por o feito de vivir neste país, sea cal sea a súa condición, debe percibir unha cuantía que lle garantice vivir con dignidade. Porque senón todo é máis é o de sempre, drenar o canto público para aqueles que se teñen moito, na mentras condenamos a miseria a maioría social deste país. Pero ademais hai certo oportunismo nas políticas deste tipo que fan dende o réxime. Porque acaba de anunciar o goberno central que vai a poñer encima da mesa 5.000 millóns de euros para axudar a xente que non ten ninguna prestación. Eses 5.000 millóns de euros son exactamente a mesma cantidade que deixaron de percibir os perceptores do desemprego e do subsidio neste país. Estamos nunha política onde se está destruindo o sistema de protección social, onde os nosos desempregados cobran cada vez menos cantidade e durante menos tempo. Pero resulta que esa cantidade que deixan de percibir os nosos desempregados é a que se vai a utilizar para darte a aqueles que non teñen prestación. Por lo tanto, esa protección va a subvencionar os propios desempregados. É absolutamente indecente, indecente. O que temos que ter é un sistema xusto. Porque estamos ante a demolición do sistema de protección social. Hai unha brigada de demolición do Partido Popular que trata de quitarle todo a aqueles que xa non teñen casi nada. E o exemplo é moi evidente. É moi evidente. A cuantía media se ten reducido durante os últimos 2 anos das prestacións de desemprego neste país dende os 810 euros aos 761. Precisamente, estamos a falar que en Galicia se gastan cada mes 360 millóns de euros menos, 360 millóns de euros menos en prestacións por culpa das políticas de retroceso do Partido Popular. Pero non é só iso, non é só iso. Neste país non se persigue os corruptos, non se disfai devolver os cartos que roubaron, pero resulta que se persigue os desempregados. E os desempregados neste país se lle coloca un carteliño e se lles persigue, e se lles condena de deixar de recibir a prestación simplemente porque se esquezan ou se pasen unha cita do Servicio Galego de Colocación. Ese mismo Servicio Galego de Colocación que vostedes desmantelaron. E porque nas súas propias cifras se indica que menos dun 3% dos novos contratos se fan a través do Servicio Galego de Colocación. En cambio, se un desempregado se esquece dunha desas citas que non sirven para nada porque non lle dan orientación nin lles consiguen un posto de traballo, resulta que o que fan é perder a súa prestación. Neste país estamos ante o de sempre. Se persigue o común e se deixa vivir o corrupto e o que está a defraudar neste país. Pero miren vostedes se estamos a desmantelar ese Estado, que vostedes venderon incluso os autónomos que iban a poder cobrar o paro. E apenas un 8% dos autónomos ten capacidade de cobrar o paro. Solamente un 8% de cada un dos que solicitou recibiu esta prestación. Por tanto, nós creemos que non é momento de medias tintas, é momento de poñer encima da mesa un mecanismo que sirva para sanear a situación das nosas familias. E nos lle puxemos nome e apelidos a ese mecanismo. E o mecanismo é outro, insisto de novo, que a renda básica das iguais. Unha renda de cidadanía que deixe claro que a xente neste país ten dereito a vivir dignamente, porque nos continuamos denunciando. Non é o mesmo vivir que sobrevivir. E neste país a maioría social ten que sobrevivir con uns salarios de miseria e con unhas prestacións claramente insuficientes. Por lo tanto,
É verdade que mellora mínimamente a situación actual, pero é claramente insuficiente e nos apostamos por outro modelo de prestacións sociais para o conxunto da maioría social deste país. Moi nada, moitas grazas.